A historia da humanidade está estreitamente ligada da química. Dende as sociedades antigas ata as modernas, necesitamos transformar materiais para construir ferramentas. Procuramos técnicas de conservación e preparación de alimentos ou buscamos sustancias que nos curasen das enfermidades. Todo isto, e máis, implica a química, a ciencia experimental que estuda a composición, A estrutura e as propiedades da materia, así como as transformacións que ocorren nesta. Neste primeiro tema presentaremos o material que utilizaremos no laboratorio, así como faremos un repaso ás normas de seguridade. E discutirase cales son as claves para realizar cálculos estequiométricos. Tamén veremos algunhas técnicas para separar os componentes dunha mestura. Deste xeito, destilarase viño para despois determinar o seu grau alcohólico. E tamén se preparará un aceite esencial. Bata luvas e gafas, comezamos a experimentar.